Moi aficionado sempre á investigación e estas cousas, que rematou sendo hoxe membro do SAGA, da Sociedade Antropolóxica Galega, e membro de Fuso da Moura, que é un grupo de investigación sobre pedacitas. É un gran aficionado á fotografía. Entón, ele nos vai a explicar unha visión antropolóxica, unha visión de megalitismo, arte rupestre e arqueoastronomía, totalmente San Antón de Lixoa, no Concello de Lixoa. Nada máis. Deixo xa con protagonista, con Gilberto Martínez Seballa. Gracias. Bueno, o protagonista realmente é un veño a relatarvos, non sei se boa tarde antes de nada, moitas gracias por asistir, e cedernos parte do vosso tempo. Pois aquí, non sei se alguén de vostedes coñece o monte de San Antón en Irixoa. Levanta a mano. É de Irixoa? Non, é unha casa Monfero, cerca da zona de... Boa terra. Evarista Colegio. Evarista. Vese ben a ermita, vese ben desde a carretera que vai de Irixoa, a Becanzos, ou Chalaviña desde Irixoa, vese perfectamente. Xa temos unha persona que se sitúa duras. A terceira damos un viaxe gratis a Marbella. Tres, José. Pois ao cuarto vai o viaxe. O cuarto eres tú. Un cuarto dormitorio. Bueno, pois na conferencia charla que me convidou César, a sociedade organizadora, Asociación Cultural Niño do Vento de Canido, vai versar sobre ese monte. Por que ese monte? Por que vimos aquí? Se non son guarda forestal, se non vou aplicar unha lei de mancomunado, a mí que me interesa un monte. Bueno, este monte vamos a enfocalo hoxe desde un punto de vista antropolóxico, antropoloxía, para que non sepa que é, porque no título da conferencia hai polo menos dúas palabras que non son de uso moi coloquial, entón vou tentar explicalas para que todos nos entendamos. A antropoloxía é unha das ciencias sociais que se estudian, que orixinouse en Inglaterra hai cerca de 300 anos, 200 e pico, bueno, que vai evolucionando como todas as ciencias. A palabra antropoloxía está composta de antropos, que significa home en grego, e logos, que é coñecemento. É o coñecemento do ser humano. Pero que tipo de coñecemento do ser humano? É o coñecemento da cultura do ser humano. E cando digo cultura do ser humano na antropoloxía, non refiro do que normalmente referimos como cultura. As artes plásticas, a música... A cultura do ser humano é todo. A antropoloxía abarca todo o ser humano, ten as súas especialidades, evidentemente. Entón, desde que vamos coñecendo, gracias á arqueoloxía e outras ciencias, que somos seres humanos, o cerebro que temos hoxe, que pensamos, que temos un pensamento reflexivo, que nos diferencia dos restos dos nosos irmáns da categoría de animais, porque moitos teñen pensamiento, pero non son de pensamento reflexivo como nós. Vamos coñecendo a cultura do humano gracias á arqueoloxía, gracias a outras ciencias. Vamos coñecendo máis sobre nós, evidentemente, vamos un pouco a rastas, non? Porque é unha ciencia que ten 200 e pico de anos, pois xa levamos de evolución, pois, cerca de 1000 anos, sendo como son. Outra palabra que tedes no título que non se coñece normalmente é a palabra arqueoastronomía, que ten moito cara de pronunciar. Arqueoastronomía, que non sabe, é unha ciencia que se encarga moi basicamente, vou dicir que se encarga de estudiar as orientacións astronómicas dos vestixios arqueolóxicos. E non estou falando de meigas, non estou falando de extraterrestres, nin cousas desas.
Os especialistas en arqueoastronomía hoxe en día son astrofísicos, non falo de meias. Entón aquí no tema, por exemplo, en canto ao Fuso da Moura, ese grupo que teño a de pertencer tamén, que nos dedicamos ao estudo, á investigación, ao inventariado e divulgación das pedrafitas galegas, das pedrafitas non só da toda galego. Pedrafitas son que normalmente conhecemos como menires, como aquel que levaba o Belis, é un menir. Hai moitos tipos de pedrafitas, cada vez vanse descubrindo máis gracias a moitos grupos de investigadores e gracias a moita xente que vais enterando de que isto e de repente darse conta de que me contaron de pequeno, recordo que era pedra que me... Hai que estudiar. Vamos alá, nos desplazamos e estudiamos o tema. A arqueoastronomía no territorio deste Estado español leva uns 30 anos máis ou menos establecida oficialmente e aceptada oficialmente, que lle gustou un pouco ao principio, o que pensaban que, pero que carallo, eso de que aquí esta xente tan primitiva, mirando os astros, estos son migallos, non ten nada que ver. E logo vou vos explicar por que é simplemente unha práctica económica, porque a gandería e a agricultura no neolítico, por exemplo, xa era a economía básica que teníamos os seres humanos. A nosa economía dependía de saber en que momento do ano estamos, para saber se hai que plantar, saber se podemos recoller, cando van a parear os animais, todo eso é economía, non son migallos. Independientemente de que esta xente evidentemente tiña un pensamento simbólico, porque o ser humano é simbólico, e tiveran os seus rituais, porque queiras que non, a manifestación dos astros, do sol e da lúa principalmente, marcados nun medidor normalmente lítico de pedra que eles facían logo de estudiar esa orientación, pois representaba unha manifestación da divinidade. Eles tamén pensaban así. Varían os seus rituais, as súas danzas, as súas celebracións, irían de discoteca a súa maneira esa noite, celebraban esa manifestación da divinidade, pero tamén lles indicaba un momento do ano no que eles tiñan que recoller, ou tiñan que sembrar, ou iban a parearse os animais domésticos, digamos, que traballaban no pastoreo, porque eles evidentemente non tiñan móvil, nin tiñan reloxos como nós, nin tiñan un calendario gregoriano, nin juliano. Eso chegou despois. Básicamente, supoño que terían unha idea da estación fría, a estación quente, que non necesariamente medían nos mesmos momentos puntuales ca nós, e logo, bueno, pues o ser humano, logo todo é proba e error, pues foron afinando as cousas. Isto para que vexades que a arqueoastronomía non é un conto chino. Unha palabra que sona así un poquinho rara, e moita xente que, como dixen antes, pensa que son máis galladas, non son máis galladas. Eu penso que un home non se dedica a estudiar astrofísico por máis galladas. E que siga estudiando, que hai máis que aprender. Bueno, vamos comenzar. Estamos diante dun monte moi simbólico que presenta moitas máis cousas das que podemos ver, resultar moi interesante, moito máis do que se ve desde a beira da carretera. Ten unha, basicamente, vese que un lugar sacro, que non sagrado, porque non é o mesmo, sagrado é unha evolución posterior do sacro, e logo do sagrado, como di o antropólogo José Luis Cardero López, antropólogo galego, que forma parte do Instituto de Ciencias das Religións na Universidade Complutense de Madrid, tamén dixo Mircea Eliade, tamén dixo Rudolf Otto. Primeiro foi o luminoso, esas divinidades, esas forzas que manexaban o cosmos do ser humano, porque o ser humano chegou un momento en que veuse como un suxeito nun mundo de obxectos, empezou a humanizar a paisaxe tamén. Aí temos o megalicismo, a primeira arquitectura conocida en todo o mundo do ser humano. Aquí temos vestixios tamén, en Galicia temos moitos.
De feito, en Galicia, os vestixios megalíticos é unha das... son uns dos máis vellos, máis antigos na Franxa Atlántica, xunto ao oeste e centro de Portugal, Bretaña, tamén Irlanda. Pero, bueno, non me vou liar, vou centrarme xa directamente no monte, vou explicar o que ten, e logo gustaríame deixar un espacio para ruegos e consultas. Ou se queda alguna duda ou necesitades ou vos gustaría, vou vos tratar de tú, espero mesmo trato, que vos matizo ou vos explica alguna cosilla máis, de acordo? Así que aquí estamos entre amigos. Vamos a ver. Vamos comenzar polo vestigio máis antigo que nos presenta o Monte de San Antón, que vos vou presentar aquí, por certo. Este é un mapa do Centro de Información Xeográfica Nacional, que fixen un recorte para ver a zona que nos vai a ocupar. O Monte de San Antón, vedes esta línea de cruces e puntos, isto que divide o Concello de Ixó, o Concello de Paderne, o Concello de Paderne, toda esta línea que ven por aquí. O Concello de Paderne quedaría a vosa esquerda, e hacia o da dereita e Ixó. Aquí temos a ermita de San Cosme, que o que nos comentaba o compañeiro, que dá a vista desde a carretera. Aquí temos a zona da Eiroa do Rei, a Eiroa, aquí Casa Grande. Hacia a esquerda vais hacia Paderne de Tanzos, e hacia a dereita a Irixoa City, que queda un poquinho máis adiante. Mántaras, que é a freguesía, a parroquia a que pertence o Monte de San Antón, Santa María de Mántaras, ten iglesia propia aquí abaixo. Observade que no monte xa nos marca aquí un castro. Hai máis na contorna. Como na maioría dos casos dos castros están comidos polo monte. Non están excavados, non están preparados para unha visita turística, moito menos teñen un museo interpretativo. Pero temos un castro e temos máis. Importante para situar o tema do que vamos desenvolver hoxe na charla. Hai o que eu chamo cariñosamente unha aldea de pedra, unha construción de época castrexa, entre outras, na zona, na redonda do monte. Por lo tanto, vemos que na época castrexa, podemos decir uns 300 e pico de anos antes de Jesucristo, como digo eu, xa había xente vivindo aí, pero que xa vivían moito máis alá. Desde o 4500 antes de Cristo, nos toca o Neolítico en Galicia, xa temos xente que fixa ese terreno. Posiblemente as súas vivendas, é moi curioso, esta xente constructora, esta xente da época dos megalitos, construían esos elementos con grandes pedras, un traballo de transporte, de extraer da canteira, de tallar, de montar, de estudiar en que lugar se van a erixir. E posiblemente eles viviran nunhas vivendas febres de madeira, das que normalmente non se atopan restos. Posteriormente, xa temos a cultura castrexa que traballa o tema dos habitáculos das zonas habitadas e fortificadas de pedra. Posteriormente, no principio tamén se usaba a madeira, incluso a argamasa nas construccións. Todo este monte que foi estudiado, as estribacións, Monte de San Antón, todo este monte foi estudiado polo grupo de arqueoloxía Terra de Trasancos, que ofreceu o Alberto, está presente por aí escondido hoxe, a semana pasada, unha conferencia moi interesante, e foi o meu primeiro acercamento a ese monte. Vamos ver esas mamas. E fixeron tamén un estudio, publicado tamén no Arroyo Bergantín, sobre os gravados rupestres na zona. Coño, hai petróglifos en Ixó. A ver que publicaron estos compañeiros e vou ver se vou comedes e visitalos. E a partir de aí a cousa derivou nun
traballo de campo, un traballo etnográfico, que ao final deu lugar á publicación da conferencia de hoxe nun traballo no seu momento, no Anuario da Sociedade Antropolóxica Galega do ano 2015, que publicouse aquí en forma de revista, Fol de Beleno, e o Anuario da Saga. Dispoñedes de, se vos interesa, de outras publicacións da Saga, aquí en Ferrol, está na Central Librera, pero na da Rúa do Lobes, non da calle do Teatro. Ali vou co meu fillo, vamos ver a necrópolis. Papá, sempre me levas a ver algunha mamo, nunca me levas ver unha necrópolis. Quero ver varias mamos, vamos alá. E metémonos no monte, que é un monte mancomunal, un monte que pertence ao Concello de Irixe aos veciños. Está dividido por parcelas, que adícase á gandeiría, curiosamente, unha metáfora moi curiosa do Neolítico, adícase á gandeiría neste caso de vacún, tamén teñen equinos, teñen cabalos por ali. Está dividido por parcelas e dedicadas ás parcelas normalmente a pastizales, como é lógico. Por ali asoman as mamas, non sei se hai xente que non sabe o que é unha mama, ou un túmulo megalítico, un túmulo prehistórico. Esas elevacións do terreno que teñen forma de mámula, como decían os latinos de ben o nombre, como senos femeninos, levantan así da terra. Esos túmulos agochan no interior pedras e agochan tamén terra. Vamos ver unhas cantas imaxes de algunhas das mamas que temos por ali. Polo monte de San Antón. Bueno, estas son as amigas que andan pastoreando por ali libremente, sabedes? Isto que se atopa por ali. Cuidado, porque os montes e os bichos andan ceides por ali, e as vacas non son pequenas. E xa hai advertencia na entrada de que se teña cuidado con os animales que andan sueltos por ali. Isto é unha mámoa. Un día de niebla, está evidentemente, bueno, fruto da protección que ten, normalmente andan rotulando polo redor, e as mamos como non se tocan, é moi normal velas cheas inzadas de toxo, como esta, ou como esta. Esta é outra mámoa, non é un xardín de piñeiros. Vamos ver se teño alguna máis por aí. Este ano as mamas foron rapadas, unha das que dichedes antes con toxos, a primeira esta, vese moito mellor a silueta da mama. Cambia o conto de carallo, sin os toxos, verdad? Vamos a ver, temos toda esa elevación onde está meu fillo, ese valeiro que ten aí, eso é o cono de vibración. Normalmente as mamas teñen un cono de vibración, froito das crenzas tradicionais, lendarias, sobre que son os enterramentos dos mouros, ese mitolóxico galego, e os mouros eran enterrados con tesouros. Entón, moita xente, en base a topar eses tesouros, é así, queremos ese tesouro, porque ademais o enfocamos dun xeito material, hai ouro, hai plata, hai que hai. Bueno, pois figuraban as mamas. Como non existía tampouco a lei de patrimonio, non tiñan problema ningún. Se tiñan permiso todos os da terra, o farían, e se non farían problema. Todas as mamas teñen un burato na parte de arriba. Logo vamos ver a imaxe dun dos buratos que hai ali, para que vos fagades unha idea. Esta é unha das dúas mamas máis sobranceiras, máis grandes que hai na contorna. Hai outra que está comida pola carretera, tamén veredes unha imaxe por aquí, esta de aquí. Isto é o resto dunha mama. A ermita de San Cosme queda xusto aquí á dereita, inmediatamente. E esta de aquí é unha mama que foi cortada pola obra da carretera. Temos outra, xusto detrás desta, que foi cortada pola pista que dá acceso a Iroa do Rei e a Casa Grande.
esta daqui. Outra mámoa que foi cortada, igual que no Monte de San Antón, hai outra que ten fraccionado un extremo pola pista que se fixo, pouco lle conto. As mámoas, os enterramentos megalíticos, lindariamente o cemiterio dos Mouros, como me dixo a xente por ali. Eu patei Vigo, patei Areas, patei Paderne, patei Xoaciti, Casagrande, Eiroa do Rei, Chao da Viña, Mántaras, e todo o mundo que me falou deles dixeme é o cemiterio dos Mouros. Eso esténdese por Galicia. Como chegou un momento que ese coñecemento na prehistoria en todos os ámbitos perdeuse, chegaron os romanos, chegaron outras influencias culturais, foi cambiando a nosa maneira de vivir, chegou un momento en que eu me dixo que carallo fixo esas cousas tan grandes de pedra que temos os mouros. O mouro, que é un dos seres míticos do noso dicionario galego, que normalmente se interpreta como anticampesino, porque quen move esas pedras ten que ser unha persona moito máis grande que a mí, que son un campesino. Son seres de gran tamaño, suponen ser unha piel de cor colorada, rojiza, dominan a maxia, tenen moitos tesouros, e a tradición ubícanos sempre vivindo debaixo do solo, dos vestigios megalíticos, debaixo dos castros, ali viven os mouros. E sempre pola noite montan unhas festas, e ás veces montan abaixo, porque eles teñen o seu pueblo, a súa ciudad, está montada abaixo nas covas, debaixo do solo do castro, están eles e as súas vivendas. E salen pola noite, montan unha gaiteirada. Eso é o mundo dos mouros da nosa tradición. Aí temos sitio dos mouros, que pervive a creencia dos mouros. Aquí temos outra imaxe de dúas mámoas xuntas. Aí está a verse aquí tamén esa especie de planicie do cono de violación. Ao do lado da dereita tamén ten cono de violación. Detrás da nave de Gandería, que no Monte de San Antón, se miramos hacia arriba, hacia o norte, por detrás, vemos estas dúas tamén. Esta daqui, a da dereita da imaxe, é na que estaba arriba antes meu fillo. E agora imos ver un cono de violación, como usamos logo de que levaran ao perruqueiro o barbeiro a mamo, quitándolle os toxos. Aí vemos o cono de violación e vemos que asoman cousas. Esas cousas, como non hai unha excavación oficial que o determine, estamos obligados a decir que posiblemente sexan restos da cámara megalítica, o sea, do dolmen. O dolmen tamén se chama anta, forno, fornela, casa casota. Eso é o dolmen. Restos da cámara ou restos do corredor. Asoman por aquí, vedes que están en pé, esta é outra, prácticamente soterrada. A maioría das mámoas, por non decir todas, de momento as que están estudiadas en Galicia, teñen unha orientación de entrada da cámara e do corredor, se dispón, hacia o leste, hacia a salida do sol. Que aquí en Galicia sabemos que sale exactamente polo sur-leste e ponse polo noroeste. Aquí, pola nosa latitud no planeta, o sol non sale polo oeste preciso e ponse polo oeste preciso. Sale polo suroeste e, curiosamente, esa xente tan primitiva estaban orientados hacia o suroeste, non hacia o oeste. Sur-este. Que é hacia onde está orientada a cámara das mámoas. Aquí vemos un detalle quizás mellor desas pedras que están en pé, da cabeza das pedras. Faltalle esa lousa.
Son bastante grandes, Se me puxera ao lado, veríades ben o tamaño. Vamos a ver. Bueno, vou vos poner un exemplo. Esta é a alta forma dos Mouros, está moi luxosa na serra que hai arriba de Sobrado dos Monses. Para que vexades in situ, porque no Monte de San Antón non están excavadas, e moito menos á vista, para que vos fagades unha idea que non coñezo o que é unha anta, unha arca, un dois. Vedes o corredor, que vai dar a cámara megalítica, ten a tampa. Originalmente este corredor tamén tería tampas, como ten a cámara megalítica, que pecharían esa especie de pasillo de acceso ao interior da cámara. E moi posiblemente tivera outra pedra tamén na entrada. Hai xente que di que se atoparon restos de portas de madeira, de que usaban portas de madeira, que lles era máis fácil de mover cas de pedra. Aquí en Galicia. Un exemplo dunha das tipoloxías diferentes de estruturas que temos megalíticas en Galicia, respecto dos normas. Vedes a cámara megalítica, hai túmulos que exclusivamente tienen a cámara, non dispoñen de corredor. Aquí en Galicia, a pesar de ter dese tipo, a maioría son de corredor e de un corredor corto. Non tendemos a ter un corredor largo, como noutros lugares de Europa. Temos un corredor de poucas pedras e observades tamén este anillo peristáltico, que son pedras que se fincan ao redor. Pode haber incluso, en algúns casos, 2 anéis de pedras que circunden o túmulo, como marcando o límite, digamos, sacro dese enterramento, porque as santas son enterramentos colectivos da xente que vivía no Neolítico, enterraban aos seus difuntos aí, os entraban. Aquí non hai restos humanos, xa sabemos que o solo non é moi ácido, pero en base ao que se encontraron noutros túmulos, noutras terras, e que todos son iguales, supoñemos que aquí exactamente sería o mesmo. O difunto entraba de cabeza, polo tanto, a cabeza da persona falecida quedaba contra esta dousa e os pés hacia aquí. Iso tamén é un enterramento ritual. Os pés quedan cara ao leste, ao nacemento do sol, do novo día, e a cabeza queda mirando hacia o oeste, que significa o lugar onde se pon o sol, a noite, o descoñecido, o extraño e extraordinario que non coñecemos. Sempre se adoitan a enterrarse desa maneira ritual. A lousa que vemos na cámara, que dá ao oeste, este de aquí, este orato, normalmente é a lousa sobranceira da construción, é a primeira que se enclava e as outras van apoiadas nela, de maneira que se retiramos este orato da cámara, o resto cae como un castillo de naipes todo. Nas mámoas, no cono de violación, normalmente faltan as lousas, pode faltar a tampa, esa pedra que pecha por arriba a cámara megalítica, porque foi apartada ou brota no seu momento para entrar a acollar esos tesouros. Isto todo cúbrese de terra e logo se lle aplican pedras en forma de coraza. E logo co tempo, vai chegando as cousas, chegan como hasta nós. Esas pedras vanse cubrindo de terra, dun manto biótico que vai medrando encima desa terra. E aí tedes unha ilustración de Guillermo de la Peña que utilizo para ilustrar máis ou menos como sería esa coraza e o anillo peristáltico que rodea o enterramento. Isto daqui é terra.
O resto é a pedra que conforma a coraza. Vedes, está perfecto que levan o morto co cabeza hacia a lousa sobranceira do dolmen, que supoño que estaría orientada ao oeste, e os pés quedando ao leste. Ben, da coraza tamén temos que falar, porque aquí en Galicia, igual que en outros lugares, a coraza normalmente está dividida en dúas partes. Hai unha parte, a parte que dá hacia o leste, hacia o nacemento do sol, polo menos en moitos casos atopouse que está construída con seixo, ou pedra clara e brillante. Tendo en conta que esa coraza estaba vista cando salía o sol, hasta que se ponía, ou pasaba por enriba hacia o oeste, esa pedra recibía luz do sol e brillaba desde a loxanía, veas brillar ese seixo, e a parte que dá cara ao oeste leva pedra, é moito máis sucinta, máis pequena, normalmente menos, chega a cubrir incluso en algúns casos menos parte do túmulo, que é a parte que dá ao leste, onde está o seixo, e utilízase normalmente pedra oscura, como pizarras, como granitos. Moi simbólico tamén o día, o leste, o sol, ponse o sol no oeste para dar lugar a ese espacio de escuridade e negrura a espera de que volva a salir o sol o seguinte día. Iso tamén é simbólico nas corazas. Vamos a ver. Hai dúas mámoas no monte de San Antón que teñen domiciliados os coellos, un coto de dado de campo. Os coellos anidan ali, é bastante simpático, pero claro, eles fan os seus levantamentos de terra, as vacas andan por ali ceiras tamén, e co tempo todo sufre. Aquí tedes as vacas, vedes, a vosa dereita como están encima dunha mama. Esa mama fai de límite entre dúas parcelas, está atravesada por un valado. Esa mama, vamos ver a súa croa, amosas así no lateral. Vemos terra, vemos pedras. Pois moi posiblemente sexan pedras da coraza que están asomando aí. Esta outra mámoa que temos a ver dun dos camiños que atravesan o monte. Esa é a mámoa onde vichedes antes as vacas encima dela, atravesada por ese valado que vai dar unha pedra que temos aí, que logo vou falarvos dela tamén. Non sei se hai alguén que nunca ve un dolmen por aquí, vichede, alguén que non coñece os dolmenes, que nunca viu unha foto, que non supera deles. Todos sabedes, non? Aí, só de ser todo vos atope. Bien, as mámoas utilizábanse sempre para marcar, eran fitos, mollóns, elevados, que marcaban esta función territorial que teñe a arqueoloxía da paisaxe, marcaban límites entre territorios diferentes. Normalmente están ubicadas en accidentes xeográficos naturais destacados, no outeiro pola serra na parte alta, sobre a parte alta dun monte, nun neveiro, a carón de ríos, a carón de bosques especiais, bosques primordiais, sempre quedan á vista. Pero a vista de quen? Quen vai por ali? Pois esas zonas xa estaban marcadas de antes como vías naturais de paso e tránsito das persoas. Eran vías de transhumancia. Entón, todo aquel que pasara por un territorio, enseguida vía se estaba habitado, as mámoas destacando, e tamén Pedrafita, se coincide o caso.
Entón xa sabía que ese territorio estaba ocupado. Había que respetar a zona polos habitantes, non podías coller e facer a túa acampada liberal. E coas mamas, o que facían tamén esta xente dos megalitos era demostrar o poder e a forza da construcción de grupo, porque é un tema social moi importante do megalitismo. As mamas son unha imbricación social do grupo. Para construílas hace falta ter un grupo organizado, non andar cada un. Iso non o construí unha persona só, construíse nun grupo. Habíase unha cohesión social nunha xente que vivía nun territorio ou entre varios que pudieran axudarse para levar a cabo esa construcción dos enterramentos. Así como co tempo, pois, posiblemente nun principio fora un tipo de xente con certo grado de transhumancia, non foran exactamente sedentarios hasta máis adiante. A parte das mamas, que localizaron 29 no monte na parroquia de Mántaras, a culpa de todos a terra de Trasantos, que non son poucas. Hai moitas metrópolis por aí, pero non hai moitas que teñan tanta cantidad. Hai nas demais, e hai nas de cerca de 29, pouco máis adiante, logo da Serra da Loba, cerca de Cambasto, nos outra necrópoli na Serra de Galdiñeiros. Que temos arriba das mamas destes enterramentos megalíticos? Temos o que se ve na carretera. Temos unha ermida que está no alto do monte, que é a ermida que chaman de San Cosme, nun monte que se chama de San Antón. Hostia, que curioso. Esa ermida de San Antón que temos aquí a carretera pasa xusto por aquí detrás. Vamos pola carretera Caririxó, vemos isto, vemos a ábside e o resto da ermida. Unha ermida que ten 46 canzorros ou canecillos todo ao redor, dándolle a volta, con diferentes motivos zoomorfos, con formas de animais, antropomorfos, con forma de personas, humanos, seres e outros seres que non se sabe que son, se supón que son imaginarios ou ideais, porque non corresponden con ningún animal nin con un ser humano. En esta capela de San Antón ten diante un dintel. Bueno, San Antón de San Cosme que demos. Este é o dintel que temos na entrada. Aquí vamos a entrar no mundo dos santos. Santos, santos, santos é o Señor. Resulta que a ermita de San Cosme está no monte de San Antón. Bueno, pois vamos ver o tímpano. Vemos o tímpano que temos logo dos actos ojivais que están aí no acceso principal, e atopo tres figuras, dúas axonlladas, unha na actitud orante a vosa esquerda e outra con unha palma á dereita, as dúas mirando hacia arriba, hacia a figura central que está en pé. Pero esa figura central que está en pé leva un libro na mão. Aí. E ten un porco, un cocho, un cerdo aos pés. Pois mentiro é de que San Cosme ten eso. Porque San Cosme e irmán de San Damián e van sempre os dous da man xuntos ao mesmo nivel, son os patróns dos médicos, particularmente dos ciruxanos. Ese non é San Cosme. Que é o santo, tamén un santo vello, moi vello dos primeiros, que
que leva sempre un libro e ten o porco aos pés? Pois é San Antón, non é San Cosme. É San Antón verdadeiro, que se celebra o 17 de xaneiro, que en Galicia celebramos tamén ese uno que chamamos o San Antón Mentireiro, que é posterior. San Antón verdadeiro. E que fai San Antón non ermita que de San Cosme? Se daban hostias os dous, gañou el, non sei no rin, como foi a cousa? Pois é moi curioso que mapas vellos moi antigos, en outros non tan antigos, incluso en algún presente tamén, no alto do monte de San Antón hai unha especie de lomo un pouco máis arriba que ten un repetidor. E se ubica nesa zona que non existe, non hai, a ermita de San Antón. Nos mapas vellos aparece na parte alta de todo onde está o repetidor, ermita de San Antón. E onde está San Cosme, ermita de San Cosme. Coño, pero es que arriba non hai ninguna ermita de San Antón, non hai nada, está o repetidor e o resto monta silvestrado. Podería ser, sempre a modo de hipótese, que por calquera circunstancia, posiblemente por o que pasa sempre nestes casos, cristianizar cultos paganos, o sea, cultos anteriores a que se pusiera o cristianismo como religión triunfadora. O San Antón que estivera arriba fora trasladado un pouco máis abaixo, que se collera a capela de San Antón e se montara abaixo, ou polo menos parte dela, ou polo menos o dintel. Porque a mí non me pega. Se teño e se vou aí a caño da iglesia de San Rosendo, pois ven un San Miguel, vería San Rosendo na entrada, que tiene as iglesias. Ben, esta ermita é un dato moi curioso. Eso posiblemente fora para levar un icono destacando o tipo de rituais que se celebraban ali. Sabemos que San Antón verdadeiro, é patrón dos animais, é moi abogoso para os animais, pois igual que San Blas para a garganta, ou San Bieito, San Benito para as enfermedades da pele. San Antón é para os animais. Esta parte de aquí, que vos marco, corresponde á fachada da ermita de San Antón. Ten en frente xa a primeira mama. Desde ali xa a vedes, sí, desde ali. Xa vedes unha mama. Esta de aquí. Pois, a xente vella, porque falei nesa zona, moitos me falaron dun penedo que había diante onde está situada a fachada da ermita que eu vou chamar de San Antón. Un penedo que había por esta zona. Ese penedo tiña un gato e se lle ponía unha cruz de madeira. Donde pega en outra máquina de madeira que sabemos que se acaba estropeando, a verá que repoñera, pois a repoñera. Ese penedo xa non está hoxe día, non está desde os 60, máis ou menos, que desapareceu. E non sabe quen foi nin como foi, simplemente todo un día desapareceu. Seguramente a xente seguiría practicando cultos paganos e pola razón que fora, pois para que non siga habendo culto, quitamos o penedo. E desapareceu. Por aí había, non moi desveloxe, na actualidade, por aí había un penedo sacro, algo había nese penedo. Este é un dos canzorrillos que hai por ali, bastante caralludo, xa vedes. Este coño, mira que hai cousas curiosas nas iglesias, pois isto tamén se coñía. Hai que que posiblemente fora para recordar os pecados veniais, a xente que asistía á misa. Non se cortaban un pelo. Os canteiros eran tremendos, bastante simbólicos. Antiguamente, esta parte alta da fachada había unha cruz tamén, que hoxe en día tamén está desaparecida. Pero vedes aí outra, perfectamente, para
colocar algo na zona cumial da fachada. E na parte de atrás náxile temos un zoomorfo que ten toda a pinta dun cocho doméstico, porque un jabalí non é, non ten as orellas pequenas, as ten grandes, os ollos os ten marcados no frente, non no lateral, e o fuciño é bastante ancho. Un jabalí normalmente ten o fuciño estilizado, os ollos laterais, é un animal salvaxe, normalmente vixigan polos laterais, teñen os ollos ubicados así, e as orellas máis pequenas. Pois observando que isto posiblemente é un cocho doméstico, reafirmome máis no tema de que a ermita é de San Antón, non de San Cosme. Aínda que convivan os dous como se factura na ermita. A xente dali coñece a ermita tanto como de San Cosme como de San Antón, non o monte a ermita mesma. O sea que ali, o tema da relación de San Antón coa propia ermita que atopamos hoxe en día está vixente. Algo hai aí. Hai un oco de documentación, comentaba aí falando con Alberto estes días atrás de sobre a documentación que hai na Arxidiócesis de Santiago respecto desto, porque é un misterio. Que unha ermita de San Antón, con San Antón, este no lugar que chaman de San Cosme, porque non ten sentido. E cando todo o monte é monte de San Antón. Hai algo aí curioso. Na romería desta ermita, contaban os vellos que se sigue realizando 26, 27 e 28 de setembro. O cura antiguamente daba misa de espaldas en latín e tiñan 4 santos no seu interior. O dos santos é moi importante sempre para saber que tipo de rituais de forzas que foron cristianizados ou representados neses santos que teñen eses poderes se venen practicando desde tempos paganos. Tiñan a San Cosme, tiñan a San Cosme, San Antón, San Miguel e Santa Bárbara. 4 dos máis vellos que ronco o carallo os 4. Ronco o carallo porque eles solos cumplen as necesidades dunha sociedade tradicional. San Cosme, que San Damián, é o médico, cura os membros cercenados. Nas romerías, dos esvotos que levan ali son precisamente partes do corpo humano en cera, porque curase. San Antón protexe os animais e tamén protexe das epidemias a homes e animais, porque a celebración do San Antón no 17 de xaneiro corresponde coa celebración do deus celta Imbolc. E nas ritualidades para Imbolc precisamente dábase bendición para evitar epidemias e enfermedades. Iso está relacionado tamén con San Antón. Igual que, porque o culto lume é todo ano, non é só San Xoán. Igual que na época de Beltane, tamén se celebraba un culto lume que se relaciona con San Antón, e daí tamén se fala do fogo de San Antón, porque existe o lume de San Antón. San Miguel, mi madriña San Miguel, o lugar teniente de Deus, casi nada. O que tirou a Lucifer, o anxo da luz, e de unha patada mandou para baixo, que hago aquí. San Miguel é o adalid de Deus, é o lugar teniente. E o arcanxo, vamos, máis poderoso, con diferencia de todos. Temos tamén a Santa Bárbara. Santa Bárbara é unha santa das máis bellas que protexe ao camiñante. Lembrade que falamos das maunas e lembrade que falamos de antigos pasos naturais e de transhumancia. É unha relación aí. A xente non me toca, as divinidades están postas por aí. Santa Bárbara é protectora contra os tronos, os rayos, protexe o camiñante, protexe das tormentas, protexe dos incendios. Pois estes 4 semideuses están xuntos nese monte. Eses 4 se les rinde culto na romería. Antiguamente sacaban os 4, daban unha volta alrededor da ermita, os gaiteiros ou orquesta detrás, daban unha volta e volvían para dentro.
a orden que quitaban os santos iban un detrás de outro, era San Cosmo, de primeiro San Antón, logo viña San Miguel e logo Santa Bárbara. Así salimos 4, cada un no seu pedestal, daba unha volta ermita e volvían para dentro. Ali acababa a misa, logo había unha festa que non era pola noite. Sabedes por qué? Porque non había luz. Antigamente non se celebraba a romería a noite porque non había luz. Aí por lo menos. Que máis temos por aí? Temos 2 estacións de petróglifos no Monte de San Antón. Temos unha necrópolis que non é pouco, non falamos dunha mama, falamos de 29, e outra que etnográficamente recollín que non está vista porque está debaixo do acceso á finca dunha das vivendas da Illoa do Rei. Está construída esa entrada da finca onde antiguamente había, según din os veciños de ali, unha mama. E iso de poder, no seu momento de mostrarse, pois totalizaría a tinta, que un número bonito, e as sabedas máis que hai por aí tamén. Petróglifos. Na parte do pastizal vello de San Antón atopamos, entre outras, esta laxe de granito. Non vemos nada aí. Coa luz do día non se ve nada. Todos sabemos que os petros son motivos xeométricos ou naturalistas que están gravados na pedra por percusión ou por fricción. Evidentemente, co paso dos séculos e o estado de intemperie vanse desgastando. De día non vemos nada. Pero vamos ver na seguinte, que foi quitada cando baixaba o sol, algo que hai por aquí. Estos son motivos circulares que os galegos chamamos coviñas, castelán cazoletas. Estos teñen alrededor de 3 centímetros de diámetro. E o grupo de arqueoloxía Terra de Trasancos deu non coñecer, igual que a seguinte estación, en Segunda do Monte. Esta laxe de granito ten 14 cazoletas. Que significa? Non se sabe, porque non sabemos o que significan os petróglifos. É máis fácil de entender cando son escenas de caza e demais rituais, sí, pero coas figuras xeométricas vaite a saber, poden marcar, hai lugares onde coinciden, por exemplo, a localización dunhas mamas inmediatas á ubicación dun castro, pois atopar gravados de coviñas que curiosamente coinciden coa ubicación propia das mamas, pero iso a modo de moi hipótese, porque de momento deso un caso en Galicia non se pode establecer como unha tesis, pode ser un caso aislado, e tamén pode ser casualidade, porque se resulta que houbo máis mamas das que chegaron hasta hoxe en día e destruíronse, xa se jodeu o mapa das cazoletas, faltan cazoletas. Pero bueno, a nivel de comentario, isto poderían ser o que se lle ocurra a calquera, pode marcar incluso mellor a data do meu cumpleaños, non se sabe. Aí tenes, o diámetro dunha. Evidentemente están erosionadas. A seguinte estación rupestre que localizou o grupo Terra de Trasancos queda nas inmediacións, nas estribacións cara ao leste, máis arriba do monte, detrás da ermita, que é a estación de As Rozas. As Rozas, vemos esta laxe de antes, non vemos nada, que non é ningún debuxo. Pois temos un aquí que consta de 2 semicírculos e unha especie de vacía pequena central, dá a impresión de que está sen acabar, sen rematar, e outro nesta zona que é precioso e inmenso, ten 80 centímetros de diámetro, con 6 aros e 6 círculos concéntricos, unha vacía central, que vamos ver mellor a continuación. Esta foi quitada
Porque este lado tiña un eucaliptal que mandaba carallo, pero aí sobre un ano e pico foi tarado. Tive a sorte de pasar con o meu fillo por ali o día seguinte que empezara a tala. Por iso lle daba o sol, senón non lle daba nin de coña. Bueno, vedes ainda que está un pouco manchado de terra, a lase granítica que fun apartando coa man, e debúxase un poquinho esa valla central e os 6 anos que ten alrededor. Pero fun este mes pasado co meu pequeno para ali para gravar un vídeo e ofrecérmolo, onde veredes, chegada a noite, e colocando a luz da linterna como se debuxa perfectamente o petroglifo e os erosionados relieves que ten. Isto do mes pasado. O petroglifo grande, o dos 6 anos, está nesta zona. E vedes a brúxula, a orientación norte-sur. Os dous que hai aí nesa laxe están perfectamente orientados nesa liña. Non perdades de vista a brúxula, porque o segundo anda por aquí, e o seguinte aí abaixo. Que vos parece? Coa linterna vese bastante ben, non? 80 centímetros de diámetro. Precioso. Que cousa máis bonita. Iso que pasa moitas veces, vemos pedras por aí, non hai petroglifos, que hai hostias que non vexo nada. Ai, espera que chega a noite. Ese é o segundo. O que está máis arriba. Ten esa especie de coviña e ten dous semicírculos que dá a impresión de estar sin rematar, ou pode ser que ese penedo, yo no seu momento foi fraccionado, realmente tiña dous círculos completos, non sei. Os gustou, mola, É moi bonito. Bueno, vimos as dúas estacións petroglíficas, vimos as mamas, falamos da capela de San Antón, e vamos a unha estrela megalítica que temos no monte, no Fado de Cervexa. Porque resulta que prácticamente no centro xeográfico do monte de San Antón temos unha pedra fita. Que non vou decir que non se sabía dela, porque que non a fixo, que non se a fixeron, evidentemente se o sabían, por eso a veces me dá risa con no, fulano descubriu, non descubriu, redescubriu ou deu a coñecer algo inédito que non coñecíamos, polo menos a maioría de xente seguinte. Entón esta pedra fita foi redescubierta, vamos dicir, de casualidade, ademais, gracias ao meu fillo que anda por aí, dando unha volta por medio, enseñándolle, usándolle a necrópole, e dixe, papá, hai unha pedra lá, non hai unha pedra. Coño, do lonxe parecíame un esteo dunha mama, unha das pedras que conforman a cámara megalítica, pero cando me chego resulta que lle vexo a croa a parte de arriba traballada. O coño! Pero esta pedra é algo. Ese tipo de croa que ten esta pedra hincada, esta pedra fita, correspóndese cunha croa dunha pedra fita astronómica, do tipo cóncavo, que normalmente marcan os solsticios. As convexas normalmente marcan os equinoccios, e as cóncavas marcan os solsticios. Pero unha cosa é que corresponde a esa tipoloxía, outra que este no seu lugar original e que marque algo, entón hai que comprobalo. Entón, este traballo que foi publicado no Fol de Beleno da Sociedade Antropolóxica Galega foi, bueno, polo meu ritmo de traballo, podía levar menos tempo, levoume 14 meses en casi todas as incursións co pequeno e polas aldeas, e atendendo, gracias a Dios que me coincidiu cos turnos do chollo,
Puden asistir nos equinocios e nos solsticios. Este ano volvín a comprobar e repetía. Nos solsticios, no solsticio de verano, que foi o primeiro que nos colleu, non marcaba nada. No equinoccio de setembro, no de outono, tampouco marcaba nada. No equinoccio de primavera, anterior ao solsticio, tampouco chegou a marcar. Pero no solsticio de invierno, marcou o sol. O cual, e sempre a modo de hipótese, nos leva a pensar que esta pedrafita mantense na súa ubicación original, desde que aqueles homes que vivían na cultura megalítica aplantaron ali. O cual eu non sei, porque hai moitas que están desplazadas, porque ou facer un camiño se tiraron, ou porque acolleu un paisano para levar de mar por unha finca, ou porque as desfixeron para acabar de meter un par de pedras nun muro, 40.000 historias. Que lle sucede? Esta, moi posiblemente, fique no seu lugar original. Ademais, na parte de abaixo, ten asento, unha especie de asento pétreo, que, se oficialmente chegaran a escavase, e nos amosan uns calzos de pedra para suxetala, vamos, eso sería a hostia. A pedrafita. Esta cara que dá hacia o noroeste, hacia o oeste. Ten dúas acanaladuras de 51 e 60 centímetros por aquí, 5 centímetros de ancho. Esta parte é biselada e toda esta outra que tedes a vosa dereita é plana. Ten un ancho de, se non me equivoco, 81 centímetros. A altura que ten, a altura máxima que acaba aquí, nesta vertical é de un 42 centímetros. Vedes perfectamente a forma cóncava que ten a croa, verdad? Isto está traballado nunha fía natureza. E da parte contraria, que é a cara que dá hacia o leste, aí vedes esa anchura que vos comentei de 81 centímetros aquí. Isto é un techo precioso de pedras. Estou enamorado dela. Esta cara que dá hacia o leste. Ben, vamos a atender unha cousa. Que xa a nivel de arte ou astronomía. Onde está a flecha do cursor, esta é a croa. Aí, a parte do rebaixe cóncavo da croa, hai en esta zona outro rebaixe coméndose o ancho da pedra tamén. Ese rebaixe que ten chámaselle en arqueoastronomía asexadoiro, o miradoiro, por onde mira o asexador e vixila a posición do sol. O sol ten que caer aí. E aseguros unha cousa, porque o primeiro que duda das cousas son meu. Son bastante dubitativo e dudoso de cousas. Gústame comprobalas, e varias veces. Pero vamos a ver. E como vou comprobar eu a caída do sol aí? Bueno, pois segundo Alberto Alonso, que publicou un monográfico moi interesante, que vai por a segunda edición, vos recomendo, un monográfico sobre as pedrafitas galegas, publicado pola Saga, que ten os seus contactos e ten moitísimos anos de experiencia. Dixo, ese tipo de pedrafita aquí hai que mirala en perpendicular. Poste no perpendicular, de maneira que eu, a ver, diante da pedrafita, colócame así, na perpendicular, directo, pero directo en línea recta coa asexadoiro. Podes moverte un pouquiño, pero sempre sen perder a perpendicular. Así é como se mira unha croa dese tipo coa asexadoiro. Ben? Pois fui mirando a caída do sol, evidentemente, na nai de la China, hasta que chegou o solsticio de invierno. Durante o ano o sol caía hacia o norte. No solsticio de verano, no equinoccio un pouquinho máis cerquiña, e vas chegando un momento en que o sol posiblemente caera na croa da pedrafita, que andábamos todos cos pelos de punta no fuso da moura.
E caeu. Cheguei co tempo un pouco xusto para gravalo, pero vos vou amosar o vídeo. E vos aseguro que o resto do ano podes ponerte así, que o sol non, o sea, non podes facer trampa para que caiga no asexadoiro, é imposible. Porque mira que lle importas, dicen, pero a ver esta xente que este mirando o sol as pedras, non haber algún que faga unha trampa con cuadre para que xusto o sol encade, nin de coña. Si marca na perpendicular, ten que ser así. Non podes trampear. O resto do ano nin de coña que nin toca pedrafita o sol. Pero se está para esa marcase dese evento astronómico, va clavada. Pois menos mal que estes homens non tenían móviles nin ordenadores, eran uns conquitos de carás. Porque para hacer certos cálculos, ademais da experiencia de observación, pois hai que pensar un pouco o que decimos hoxe matemáticamente. Vou vos poner o vídeo, aquí vedes un poquinho mellor o asexadoiro. Porque o plano xeral, o corte vai por aquí arriba, pero aquí hai un oco, que vedes meter mellor na vista desta maneira. Vedes aquí o rebaixe? Se non houver ese rebaixe, ese está, pero justo preciso matemático, para que o sol caiga en liña sobre a croa da pedrafita e vaixe afundindo no horizonte sin moverse justo onde está o sexadoiro, hasta que se perde detrás da pedrafita, detrás do horizonte. Pois en día hai un piñeral diante. Pero ainda así podese coller bastante ben o sol. Aquí detrás desta nave, onde está o cursor, hai outra mama. Miradea desde outra perspectiva. Vedes aquí? Onde está o cursor? Ese é o asexadoiro. A croa está totalmente pulida, pero o asexadoiro este. E isto visto desde a cara contraria, a cara oeste. Vedes que a línea aquí é recta, está plana, pulida. Pero por aquí, pola outra banda, onde se ten que colocar o asexador observador, está este rebaixe marcado con precisión que se mete un poquinho cara abaixo que é o asexador. Vedes ver agora as imaxes do vídeo que está subido ademais na canal de YouTube da Sociedade Antropolóxica Galega, onde imos subindo os vídeos das cousas que vamos recollendo. Este aspecto da pedrafita no seu panorama. Está nunha caída da aba do monte, perfectamente a vista, erecta, unha das ubicacións catalogadas, digamos, para as pedrafitas, para considerar un elemento lítico deste tipo, desta tipoloxía unha pedrafita, é que estexa nunha necrópolis tumular, porque facía, cumpría un papel de marcador, sinalizador sobre o túmulo. Poden ter cualidades astronómicas, como é o caso desta, poden non teras, poden ter grabados, petroglifos, mil historias. O vídeo é moi curtiño, non sei se minuto e pico, por aí. 2 minutos, a ver, pasamos esto. O resto do ano a pedrafita, perdón, o sol, caía por aquí. E por moito que eu me puxera por aquí a ver se coincidía que caera o sol no asexadoiro, non había santa maneira, nin de broma. Bueno, pois esta imaxe que tedes do solsticio de Invernía, tal como a vedes, pois é igual que estaba vendo a persona ou personas encargadas de marcar o solsticio de Invernía. Por que o solsticio de Invernía non o solsticio de verano, que non son a máis popular ou os equinoccios? Pois se marcaba o solsticio de Invernía ten unha simboloxía e tamén económica, porque cando chega o solsticio de invierno, pouco antes da Navidad, é cando a luz do sol empeza a alongarse, os días comenzan a crecer. Eso indicaba que se acababa a época onde a terra estaba morta e se estaba achegando o momento de sembrar, o momento da vida, de que iba
empezar a florecer todo, se podían volver a traballar terra, irían a fecundar os animais. Todo se indicaba un control económico aparte dos rituais posibles que poderan realizar, porque para unha xente que pensaba nas divinidades que había nos astros, que conformaban unha engranaxe da súa cosmoloxía, da súa cosmovisión do mundo, dependían dos astros porque eran divinidades, evidentemente, pois, se supón que harían rituais. Mircea Eliade indícanos tamén que as pedrafitas, posiblemente, representaran aquelas que están en necrópolis un corpo material permanente, inmutable, que é o que representa a pedra, hoxe en día, para recoller a alma do difunto que se enterraba no cementerio que tiñen eles. Enterraban nos dólmenes, e teóricamente esa pedrafita podía recoller a alma do difunto para que fora permanente, tela, de certa maneira, asequible, cerca, para poder ritualizar os antepasados. Tamén lle dá esa interpretación, Mircea Eliade. É moi importante, moi interesante a nivel de tema do sacro. Se podedes ou vos interesa ler a historia de las religiones de Mircea Eliade, a historia de las ideas y creencias religiosas. Son unos tochitos, pero son bonitos. Mircea Eliade. E tamén lo que aquí en España se publicó como Lo Santo, mal traducido por Lo Santo porque es Lo Sacro, lo que trata realmente, que é de Rudolf Otto, que é un filósofo alemán, un pouco coñazo de ler, como todos os filósofos alemanes, pero moi interesante, porque ambos os dous son referencias neste tema, entre outros. Bronislaw Malinowski, un clásico en antropoloxía, decía que a maxia creouse para establecer o control das cousas. Cando facemos maxia para controlar algo. E a religión creouse como resposta para dar salvoconduzco, para dar resposta ás tragedias reales da vida humana. Incluso hoxe en día os galegos, que somos moi curiosos, cando facemos rituais paganos, incluso nos santuarios cristianos, que seguimos facendo, estamos facendo maxia. Cando vamos a un santuario a pedirlle algo santiño, é moi importante, aparte de saber realizar o ritual como a tradición indica, se se porta ben o santiño, que ás veces non se portan, darlle as gracias. Nunca hai que olvidarse de darlle as gracias. En O Roxal, en Pontevedra, nunha ocasión, teño escoitado unha anécdota de que un ano o santo portouse mal. O sacaron da iglesia, da día da romería, e o meteron debaixo da auga. E dixen, non quedas aí, porque este ano non te portaches ben. E xa veremos se te quitamos o ano que ven a ver como te portas. Nos dades conta de idiosincrasia dos galegos coas divinidades. E de, joder, non nos respetades, e por respetamos, pero teñen que atender. Porque por moito santo que seña, se non atende, igual que se rinde pentesia, se de castiga tamén. Por que di que Galicia é máxica? Porque realmente é máxica. É máxica non só por temas de fantasía, por temas de mouros, de meigas, da Santa Compás. É máxica porque todavía temos montes como o Monte de San Antón, onde temos un legado dos ancestros destas sociedades que vivían aquí xa no Neolítico, que perdido hoy en día, que é un monte que é exemplo completo da cristianización dun lugar sacro anterior, a chegada da cristianización de ese un lugar pagán, e que se mantén hoxe día con ritualidade. E logo ao lado de San Antón, nas estribacións, hai un penedo que le chaman Pena Curreira, que ten 22 metros de diámetro, e con isto acabo, que está cheo de tías enormes. Isto é o que se ve cando va subindo ao monte. Se subes a parte alta, menos isto, todas estas vías. Isto ten de diámetro 22 metros. Son pías, posiblemente, supoño, porque non lles vi en forma antrópica, ou sea, feitas polo home,
teñen todas aspecto de ser ese desgaste natural propio da erosión na parte blanda do granito, que collen auga. Outro elemento máis xenográfico inédito hasta ahora da zona do Monte de San Antón, que é o Pena Curreira. A xente dali, a xente bella, fala de que estas pilas son as pisadas do cabalo de Santiago. Pouco máis hacia oriente, na Bouza, onde era a miña abuela, temos a pisada da burra de Cristo, unha marca que ás veces aparece na pizarra, que ten forma de pegada animal. E logo, máis adiante, pasada a Serra da Loba, na Serra de Galiñeiros, temos a pisada de Rolán. Unha pía con forma antropomorfa, parece tal cual a silueta da planta dun calzado, moi interesante. Pero bueno, isto xa quedaría para un apartado sobre mitoloxía, que hoxe evidentemente non vai ser. Espero que vos haya chegado un poquinho máis. Moitas gracias. Ao monte que temos un concello cercano e onde todavía podemos palpar físicamente a maneira de pensar que tiña o ser humano no neolítico hasta o día de hoxe, a nivel de religiosidade, por decirlo de alguna maneira. E nada máis, moitas gracias por ver. Espero que vos resulte interesante. Unha aperta a todos.